A exposición Códices convídanos a emprender esa viaxe da man de 12 xoias do noso patrimonio bibliográfico e documental, pezas orixinais dunha enorme transcendencia artística e histórica, da que nos ven de falar polo miúdo o comisario da mostra, Xoán Manuel Sánchez, bo coñecedor delas como técnico medievalista da Catedral de Santiago de Compostela. Gustaríame facer fincapé en que se trata dunha exposición única. As 12 pezas que aquí se exhiben, en contadas ocasións, abandonaron os arquivos onde se custodian e xa máis expuseron ao público xuntas. Atopámonos diante dunha proposta cun elevado valor divulgativo, unha mostra para a posta en valor do rico patrimonio cultural e relixioso de Galicia, continuando así na liña de traballo emprendida con outras exposicións que se teñen celebrado nesta cidade da cultura, como Es Libres Galaecia ou máis recentemente Galaecia Pétrea. Os exemplares que se exhiben proceden dos arquivos das catedrais galegas, agás un prestado pola Biblioteca do Seminario de Mondoñedo. Agradecemos, polo tanto, a xenerosidade das institucións eclesiásticas aquí presentes, grazas aos cabildos catedralicios e as diócesis que nos permiten gozar destas xoias. Neste acto de presentación é preciso manifestar tamén o recoñecemento profesional aos 5 arquiveiros das catedrais galegas, ao reitor do Seminario de Mondoñedo e ao deán da Catedral de Santiago, don José María Díaz Fernández, que como asesores científicos teñen contribuído dun xeito moi especial á organización deste evento. Gustaríame tamén ter unhas verbas de agradecemento para o Arquivo do Reino de Galicia pola súa imprescindible colaboración técnica como institución de referencia en Galicia na conservación de documentos históricos. Colaboración. Gustaríame engadir que vai máis aló do seu asesoramento e supervisión, xa que aproveitando a organización desta mostra e de xeito previa a ela, o Arquivo do Reino de Galicia ten levado a cabo tarefas de restauración nalgúnas das xoias incluídas nesta exposición. Grazas ao traballo de todo este equipo de técnicos xunto ao Departamento de Exposicións da Cidade da Cultura de Galicia, temos as garantías de que a mostra se organiza cumprindo de xeito escrupuloso con todas e cada unha das condicións de conservación, exhibición e seguridade fixadas nos protocolos indicados por pezas deste valor. Non me podo esquecer da Policía Nacional e da Policía Autonómica. As unidades especializadas de ambos corpos contribuíron ao deseño dun dispositivo de vixiancia permanente operativo durante os 3 meses que a mostra vai estar aberta ao público. Permítanme salientar tamén que a decisión de organizar a exposición no Museo Centro Gaiás, ademais de engadir a beleza arquitectónica as múltiples razóns para visitala, supón tamén aproveitar un equipamento cultural que conta xa coa boa parte dos requisitos técnicos e de seguridade que se precisan para poñer en marcha unha mostra destas características. Evitamos deste xeito novas inversións nun período no que todos os responsables públicos estamos obrigados a optimizar os recursos escasos de que dispoñemos.